Dixeron que esperáramos aquí. Pero a quen chamas, ó? Estou chamando á centraliña, cariño, a ver se deixaron algún recado. Ai, que angustia, mamá, xa leva 4 horas no quirófano. 4 horas leva. 4 horas. No quirófano. 4 horas, que barbaridade. 4 horas. Verdade que sí, pobre, ten que ser moi duro, Ten que ser durísimo. 4 horas con túa nai. 4 horas con túa nai. Eso duro non, eso ten que ser durísimo. E mira que aínda que estea anestesiada ten que ser duro igual, 4 horas, madre mía. Home, por favor, non sexas animal, Moncho. Ai, miña pobre, ai, ali, pensar que está aí, dormidiña. Dormidiña? Ai, dormidiña. A ver se está dormidiña, e a ver se non lle ronca. Que como lle ronque, xa estou vendo eu ao cirujano ali, temblando a maquinilla, ali, e de repente ronca, vai parecer aquelo Lajares. Cálame a boca, Moncho, por favor, cálame a boca. Home, eu non sei como ás veces pode ser tan insensible, Ai, Dios mío, a mamá ali... Que tanto andas co móvil? Nada, nada, que isto é unha urxencia que temos no choio, tranquila, ti tranquila. Pois que tampouco entendo como podes estar pensando no traballo nun momento como este, ela entre a vida e a morte. E ti aí... Ela que? Entre a vida e a morte? Ela non morre, velle. Esa non morre nin aínda que a maten. Mira, estou moi preocupada, que non me para o corpo. Ai, Dios mío, miña nai pobre. Mira unha cousa, a ver, relaxa. Por que non faz o que eu che vou dicir? Vas aí que hai unha máquina e colles un café ou unha tila e relaxaste, Queres, sí? Eu quero tamén, sí, trae. Eu quero. Sí, que non hai gotas, pero trae igual un cafeíño, así. Sí, descafeinado. Sí, por aí. Todo reto, todo. Sí, máis. Todo reto. Todo. A dereita agora. Aí, perfecto. Pepe, son Moncho. Son Moncho, que... Mira, dime. O que teña que ser, dimo. Sí, o que ten que ser e punto, xa está, dimo. Como? Que non houve nada que facer. Xa, reventada. Pero é que é increíble. É como queres que estea, Moncho? Como queres que estea, Pepe? Por favor, que esa furgoneta máis eu éramos uña e carne. Esa furgoneta máis eu fundamos a empresa. Xa, sí, claro. Esa furgoneta máis eu somos os pilares da familia. Que da familia? Somos os pilares da terra, hombre, por favor. Claro, sí. Que vou facer agora? Claro, botala de menos. Que compre outra. Como que compre outra? Nin que rexin, nin que lixin, nin que renten, de verdade. Tío que ser un insensible. E non tes corazón, Pepe. Dios. Que foi, Moncho? Sabes algo? Sabes todo, que non houve nada que facer. Pero, Moncho, pero como? Pero que estás dicindo? Pero non quererás... Estou dicindo que estás sabindo. O que me dixeron a min. E dixeron así de golpe, como se din estas cousas. Como se che quitaran unha moa, pumba, ras. Pero como quitar unha moa? Pero ti estás tonto, pero que dis? A ver... Pero que queres saber? Que queres saber? Non houve nada que facer, punto. Queres os detalles? Sí. Home, pois claro que quero os detalles. Pois por suposto que quero os detalles. Que tan amiga és de saber de todo. De todo tens que saber ti. Todo. Pois mira, non houve nada que facer. Reventou por dentro as válvulas. Reventaron as válvulas e xa está. Punto. É o que hai. Ainda que por fora lucira ben, por dentro estaba podre de todo. Ai, Dios mío, pobrilla Arval. A verdad que esos ruidos que facía pola mañá... Ti tamén non o taches, non. É que non eran normales esos ruidos. Non eran normales. Non era normal, por favor. Co que ela foi? Unha raíña, era o que Unha raíña, aí falaches, unha raíña. Que porte tiña, que elegancia, Cuidado, non lle escapaba ao traballo, Carai, eu non sabía que lle tiñas tanto aprecio. Si eu, mira que sempre pensei que entre vos dous non había feeling. Buah, por favor, entre nós dous o que había era química pura, química orgánica. Home, por favor. Mira, cuidado, non só os días de traballo, os laborables e os festivos tamén. Nos festivos, bueno, ainda me acordo cando me levou a festa salía a Baladares a ver os satélites, tío. Madre mía. Pero fuches de verbena con ela? De verbena, 100 de veces. Eu da nave, todos. A empresa toda. E bailaba con vos?
Bueno, bailar, non lle pidas tanto, muller, bailar. Ela traqueteaba, traca. Traqueteaba porque, claro, a pobriña ia moi bella xa, ela ia moi belliña. Claro que iba bella. E ti así é todo, Loliña, que eu non che facía así, con ese corazón. Así é todo, que tan sensible és. És ben sensible, mira, alágrome ben. Pois a verdade é que sí, porque, non sei, parece que chega así uns momentos, non? De difícil, salen os sentimentos pa fora. Claro. Moncho, ti pensas que ir ao ceo? Claro, muller, claro. Directa, de cabezas ao ceo. Bueno, se alguén merece a gloria eterna, é ela. Ela é a que merece a gloria eterna. Ela. Vou lavar a cara, que estas cousas que a cara lavada pasanse mellor. Vou lavar a cara. Hai que mirar pa diante, sempre de frente. Perdoe, vostede é a filla de Virtudes Cedeira, verdade? Sí, doutora, son eu, pero xa sei todo, que xa mo contaron. Ah, xa sabe, estupendo. Pois só me queda desexarlle sorte a partir de agora e darlle a noraboa, por suposto. A ver, doutora, eu xa sei que nos queda un cuarto libre na casa, que vamos ter máis tempo pa nós, pero, bueno, si a todo dar a noraboa non me parece a mellor maneira de dar estas noticias, A ver, non entendo. A súa nai Virtudes está perfectamente, completamente fora de perigo. Como? Que está ben cois... Pero e as válvulas? Pero que válvulas, din que válvulas? Mire, ao final descubrimos que fose todo causado polos gases. Nin embolia, nin infarto, nin nada. Tiña gases, nada máis. Gases? Sí, gases. Non vexa como cheira a la norte do hospital. Ela está perfectamente dormida e roncando. Que, por certo, como ronca, señora. Gracias, doutora. Moncho, que foi todo un erro, que está perfectamente. Que me estás contando? Sí, que non era nada das válvulas, ni nada disso, que tiña un problema de gases. Ah! Sabía eu, gases, home, claro. Claro, era o carburador. Todo nada de desguace, ni nada de eso, non? Que desguace, ni que olvídate de eso, que está como nova. Veña, ímola a ver. Veña. Onde vas, Moncho? Ollo, contar aos da nave, aos da empresa. Non sabes que contentos van quedar. Pero, démonos despois na casa, vale? E celebrámoslo, Teu pau, miña mareada. É que un Loliña, non sei que me pasa, pero con todo este drama estou empezando a sentir cousas que había moito tempo que non sentía. Pero a min pasa o mismo, Sí? Sí, parece que chegas así a situacións que te decatas do que verdadeiramente importa, Ai... E agora tamén teño o carburador a tope tamén, Mira, espérame na casa que xa logo volvo da nave, vale? Veña. Chao, cariño. Chao, cariño, chao. Ai, mira unha cousa. A todo isto, se ves un médico por aí, pregúntalle por túa nai, que ao mellor, ca sorte que temos igual... igual morre todo.